Fertilidade. Ao carón do mar, as ermidas buscan os lugares máis elevados para santificar antigas tradicións vencelladas a Neptuno, Melcate ou a grande nai da fertilidade e os mariñeiros. Esta é a da Virxe do Monte, perto de Camariñas, lugar de peregrinación anual onde as casadas diríxense para lle pedir descendencia, os campesiños para que lles procure fecundidade no gando e os mariñeiros protección nas tronadas, como testemuñan os barcos e esvotos que forman parte do exiguo mobiliario da modesta capela. Ao igual que noutros puntos da costa galaico-portuguesa, cando a furia do mar puña en perigo as embarcacións que aínda non regresaran a porto, as mulleres dos mariñeiros acodían á ermida para dar volta a unha das súas tellas, implorando á Virxe que variase o rumbo dos ventos e que estes lles fosen favorables. O contorno máxico milagreiro do Monte Farelo complétase cunha pedra cuxos ocos se teñen por pegadas da Virxe. Mínima transmutación pétrea, se temos en conta que botando unha ollada cara ao sur, se atopan outras tres rochas de moi superior tamaño que forman a vela, o temón e a quilla da barca na que arribou a Virxe a estas terras, segundo a versión lendaria. Nosa Señora da Barca de Muxía disputa coa Lanzada e San Andrés de Teixido a consideración de ser o santuario mariñeiro por excelencia. Mais ao Rochedo de Muxía ninguén lle discuta a presencia das tres pedras máis coñecidas de Galicia. Muxía, fundada por vizcaínos e asturianos, olla o mar de fronte desde o santuario da Nosa Señora da Barca, cuxa nave alberga a maior cantidade de barcos e esvotos mariñeiros de todo o litoral. As pedras que separan o santuario do mar foron obxecto de cultos pagás e a orixe da construcción alí do actual templo. As súas formas inspiran a lenda da barca de pedra e as propiedades adiviñatorias, fertilizantes e terapéuticas. Supónse que á Abaladoira se lle consultaron casos sobre a fidelidade das mulleres, a inocencia dunha persoa ou o destino de quen se dispuña a emprender unha longa viaxe. Polo que respecta á pedra dos Cadrís ou dos Riles, esta debe o seu nome tanto á semellanza cos osos que forman a cadeira, como polos supostos beneficios que delas obteñen despois de ter pasado 9 veces polo oco que deixa entre ela e unha rocha inferior. Os curandeiros que recibían consultas da parellas en descendencia adoitan recomendar a estas que tralo paso pola pedra da Valar culminasen o acto sexual uns cantos quilómetros ao sur dela, no Sartego de San Guillerme, existente no monte do mesmo nome, na costa de Fisterra. A Cama do Santo, como tamén se coñece o Sartego, xa alcanzara a zona euxenésica dentro da capela que algún día se alzou sobre as pedras de Orcabella, Con grande escándalo para a autoridade eclesiástica, que ordenou levala fora do templo. Hoxe, encóntrase ao carón do que poden ser os restos da antiga edificación. Tal foi a fe nos poderes do Sartego que as crónicas contan a viaxe que Atalí realiza ao rei Alfonso V de León na compaña da súa muller. A todo isto non era alleo o simbolismo máxico dunha costa que durante moitos séculos tivo o título de ser a última terra coñecida polo home e ante a que se abría a inmensidade mariña. Alí din que sentiron o horror ao descoñecido as lexións romanas. Alí sitúase a existencia da mítica Ara Solis. Alí levantouse a lendaria cidade Dugion Duiu, capital dos Nerios, centro do saber e da arte en tempos ignotos que enguliu o mar ou fixo desaparecer a terra. E alí ispe a orca vella desde que decide morrer abrazada ao seu prisioneiro. Cóntase da existencia dun sacristán que complacía as peticións de moitas devotas da Virxe Peregrina en Pontevedra, desexosas de probaren a eficacia fecundante dos pós dunha imaxe existente no altar. O sacristán foi lixando o mármore da estatua a cambio dunha esmola de aceite, sen que ninguén se percatase do comercio, pois os ocos baleiros tapábanse coas ropaxes da Virxe. Todo se descubriu tempo máis tarde co gallo dunha reestructuración. A identificación do pobo con infinidade de penas e rochas ás que se concedían diversas funcións obrigou a que os novos santos asumisen nas súas biografías episodios relacionados con ditas pedras. Durmiran sobre elas, deixaron as pegadas das súas pisadas ou simplemente bendecíronas coa súa presencia. Na cama de San Mamede de Lousame, curan dores de estómago refregándose contra a pedra, e por extensión o seu contacto predispón para a gravidez, probablemente porque alí foi un lugar onde se celebraban encontros sexuais na procura de fertilidade. Sen embargo, houbo outras que mantiveron o carácter pagán. Así, a Cama do Home, en Santiago de Taboadelo, perto de Pontevedra, mantivo a súa tradición fecundante sen que se coase por medio a intervención de ningún santo. É probable que a orixe desta cama fosen varias cuncas nas que se recollía a auga da chuvia, que sería utilizada ritualmente, e unha posterior erosión que as unificou, dotándoas do aspecto antropomórfico que máis tarde daría pé á creación da lenda. Tampouco foi obxecto do proceso de cristianización a chamada Pedra dos Namorados, que se encontra en Arcos, nas proximidades de Pontareas. Neste caso, foi o seu perfil fálico o determinante para que no seu contorno tivesen lugar cerimonias fecundantes. A ela engádese unha vertente adiviñatoria que as parellas a piques do casamento practican, arroxando cada un deles unha pedra á parte superior da gran rocha. Se ambas pedras se manteñen sen caer, será agoiro dun matrimonio feliz e duradeiro. Se unha das dúas cae, a parella vivirá dificultades e contratempos. Finalmente, se ambas caen á terra, a unión nin sequera se chegará a efectuar. Ao redor da rocha, que en Arcos chaman Penedo da Pena, relátanse tamén diversas lendas de amores desgraciados, unha das cales ten como protagonista a filla do señor do veciño castelo de Vilasobroso, cuxo amante é asasinado por seu pai cando ten coñecemento dos amoríos. Neste apartado de pedras con poderes, á marxe dos santuarios, atopamos tamén as pedras fecundantes do Pindo. A Pena Furada de Camposancos na Guarda e a de Paredes en Campolameiro. Coa chegada da modernidade, os lugares onde abastecerse de obxectos máxicos, amuletos, filtros ou amarres forman parte da oferta comercial de calquera cidade. No hay nada específico, depende. Depende de lo que venga a buscar la persona en concreto, depende del caso y lo que la persona te va contando. Entonces le ofreces un producto u otro o una receta para que elabore. Una receta de atracción, de amor, por ejemplo. Lo que se conoce como amarre a veces es un error. La gente dice amarre sin saber realmente lo que quiere ni lo que busca. Entonces, lo que se trata cuando la gente viene a la tienda de hacerle entender un poquito lo que es un amarre, en qué condiciones se debe usar, en qué condiciones no se debe usar y lo que representa hacer un amarre. Eso es lo primero que se hace cuando alguien te pregunta así, sin más, por un amarre. Realmente es un término que aquí en Galicia no se utiliza, es un término que suena mucho en Sudamérica y de eso ha llegado a nosotros. Entonces, cuando alguien te pregunta así directamente, ¿no? "Quiero un amarre", entonces tratas de averiguar un poquito qué es lo que quiere, ¿no? Y para qué lo quiere. Y entonces se le explica qué es, para qué sirve. Lo que es amarre, amarre así, realmente es una palabra que nosotros no utilizamos. En principio son un tanto escépticas, a ver si nos entendemos. De los productos nuestros, de las cosas nuestras, nuestras esencias, nuestras hierbas, todo el mundo aquí sabe lo que es la ruda y para qué sirve el ajo. Entonces, cuando tú a alguien, o el laurel, que representa el carballo, pues su fortaleza, su fuerza, su energía, eso lo sabe todo, vamos, está en la conciencia y mucha gente lo sabe. Y entonces te resulta muy fácil trabajar con esas cosas. Si en algún momento, pues, le ofreces otro artículo que no es tan de nuestra tradición, pues lógicamente le tienes que explicar. Y se explica y entonces la mayoría de las cosas, pues, están elaboradas con todo es natural y entonces cuando nos referimos a aceites o cosas de estas que se utilizan, ¿no? Están hechas de la misma manera que pueden estar hechas en Galicia, pero con cosas de otras zonas. Entonces, de lo que se trata es de explicar. La gente en general, la gente de Galicia cree, en general todo el mundo en su casa en un momento determinado ha tenido una conversación, ha oído hablar, ha hecho, ha pensado en hacer y de repente se decide y lo hace. Al tener una tienda esotérica en la que además, pues, te explican y puedes ver, curiosear y tocar y preguntar lo que quieras, pues resulta muchísimo más fácil. No son escépticos los gallegos, en su mayoría. Y además lo interesante es que la gente, pues, cada vez pueda averiguar y sacar conclusiones por sí mismos, no creerse todo a ciencia así, porque sí, porque se lo dan hecho. Eso es lo más importante, que te puedan explicar y poder saber por qué la ruda, por qué el laurel, por qué esto, por qué lo otro, y cómo utilizarlo, para qué sirve, por qué, en qué momento lo utilizo. Eso es lo ideal. Es muy distinto hacer un ritual de magia, por ejemplo, ¿no? El hecho de hacer una limpieza. Lo de ritual suena así muy. Una limpieza en casa, una limpieza de energía negativa. No utilizamos nosotros las mismas cosas en Galicia, en España, pero bueno, en concreto en Galicia, que se utilizan, por ejemplo, en Venezuela, en esta gente que ahora hay, pues, una población muy grande de gente de Sudamérica, ¿no? Y que son muy creyentes también. No se hace de la misma manera. Ellos utilizan unos baños, unos riegos, etc. Claro, en realidad es lo mismo, pero con otras cosas. Hay matas, como ellos dicen, que no las hay aquí, y hay cosas que hay aquí que no las hay allá. Entonces eso es lo que cambia, los elementos, pero porque la tierra cambia y porque el clima cambia. Hay cosas que hay aquí que no las hay en Sudamérica, pero es el clima. Es el clima el que hace la cultura, el que hace la tradición, el que hace la forma de hacer las cosas. Lo más conocido, lo más usado es el incienso. El incienso de lágrima, como se utiliza en la iglesia. Eso es lo más común. Elementos de simbología, por ejemplo, las cruces, los crucifijos, en concreto la cruz de Caravaca, que, bueno, está dentro de la simbología religiosa cristiana, entre comillas, pero bueno, sí procede de ahí, ¿no? Y el símbolo es un crucifijo. Quizás eso es lo que más. Los santos, se cree mucho en los santos, en Galicia muchísimo, mucho se cree en los santos. Y bueno, la gente supongo que no se venden santos porque no está de moda tener un santo en casa. Y estéticamente se ve, hay que tenerlo ahí, y entonces pues la gente lo evita. Pero la gente, todo el mundo tiene en su cartera una estampa. San Judas Tadeo es un santo, por ejemplo, al que se te tiene muchísima fe. No sé, la Virgen del Carmen, por ejemplo. Y la gente sabe para qué es cada uno de ellos. Aún corren por las calles. Aquí, sin ir más lejos, hay capillitas de las que van de casa en casa. O sea que sí se cree mucho en los santos en Galicia, muchísimo. Cuando la gente recurre más así a mogollón, digamos, es San Juan y fin de año. Y sí te puedo decir que en fin de año, por ejemplo, viene mucha gente que jamás, perdón, que jamás vendría. O sea, a veces me sorprende que haya gente que entra por esa puerta. Pontevedra es una ciudad, está mal que yo lo diga, pero es muy clasista, ¿no? Y la gente parece que, bueno, pues es un poco reacia que le vean entrar en una tienda esotérica. Es así, esto funciona así, no es de otra manera. Hay gente que cruza de acera, ahora no, pero hace años cruzaba de acera y me había visto nacer, ¿no? Es un ejemplo. Hoy no le pasa. Hoy sabe, ve cómo es mi tienda, cómo funciono, cómo son las cosas, etc. Pero hay gente, por ejemplo, en esa época del año que sí, que viene. Entonces dices tú: "¿Pero por qué? ¿Por qué a principios de año, por ejemplo?". Que quiere que las cosas le vayan bien a principios de año y les da igual, ¿no? Y en ese momento sí que viene muchísimo más público y muy variopinto, que a lo mejor el resto del año ni se acerca. En principio lo que le recomendaría, o sea, lo primero que yo le preguntaría es qué posibilidades físicas tiene de engendrar, si realmente se ha consultado un médico, por qué no puede hacerlo, o sea, no puede quedarse embarazada, y a partir de ahí, pues hablaría con ella, me imagino, bueno, le haría un pequeño, trataría de sacar un pequeño diagnóstico, ¿no? Lógicamente, si es una cosa facultad de médicos, pues es de médicos. Sí. Yo la podría ayudar a relajarse, a tranquilizarse, pues hay inciensos, hay velas, hay pequeñas recetas que se pueden, baños con esencias, que eso le ayudarían a, por ejemplo, tranquilizarse, que es algo importantísimo para quedarse embarazada. Y después hay rituales, en Galicia tenemos el ritual de las olas, por ejemplo, en la Lanzada, además de otros rituales que se pueden hacer para conseguir eso con velas o con pequeñas recetas que se hacen en función de la persona. Creo que el amor es lo que más se pregunta. Que sea lo que más preocupa, a lo mejor no lo sé, pero por lo que más la gente pregunta es por el amor y el dinero, el trabajo, que el trabajo vaya bien. La salud sí, en principio, no sé, la gente recurre menos por la salud. A lo mejor es, no sé cuál puede ser el motivo. O mar remata nas pedras, e as pedras convértense en areas na beira do mar. A paisaxe é unha resultante natural do encontro entre os dous elementos. Do mesmo xeito, o home modifica os seus comportamentos relixiosos segundo atope augas ou pedras. Así o fixo durante séculos.